benvidas a este primeiro encontro cos ganadores dos premios a crítica. En nome da Asociación Galega da Crítica quero comezar con un doble agradecemento. En primeiro lugar, o Ateneo de Santiago, representado aquí polo seu vicepresidente, Manuel Rivadulla, pola acollida que tivo con este acto e por toda a súa colaboración. En segundo lugar, a todos vostedes que nos acompañan hoxe aquí nesta tardiña por fin luminosa do mes de maio, na que coinciden ademais en Compostela varios actos literarios a esta mesma hora, varios actos culturais. Grazas, por lo tanto, pola súa presenza, agrupando os ganadores dos premios da crítica e tamén este acto. E ten agora a palabra Manuel Rivadulla en nome do Ateneo de Santiago. Vale, moitas gracias. Como vicepresidente do Ateneo, quero saudar a todos os asistentes e mandar un aperto, non solamente todos os premiados, sino para todos os asistentes, por parte do noso presidente, que ya ha sido imposible a asistencia ao seu aquí. Quería darles a bienvenida además a este espacio, que é un espacio que sentimos moito como noso, porque é onde realizamos a actividade estrela do Ateneo, como os lunes do Ateneo ten lugar en este lugar, e, por tanto, sentimos como noso este espacio de poder acoller este acto importante. Damos a benvida tamén aos representantes da Asociación Galega da Crítica, unha organización que conta con pouco tempo de existencia, como organización autónoma, pero con un longo percorrido dentro do que é a Asociación de Escritores en Lingua Galega. E a que lle deseamos, lógicamente, un futuro de traballo pola dignificación da producción cultural galega. Ao lado dos creadores, realmente precisamos a presencia dos críticos, aqueles que analizan as creacións para separar o que é realmente o gran da falla e para ir definindo o canon e levar esas obras de excelencia a un patrimonio nacional e internacional. Satisfácenos moito participar en este acto no que a Asociación Galega da Crítica recoñece o valor unhas obras de narrativa unha e de poesía outra en lingua galega, como as mellores de cada un dos xéneros das publicadas no ano 2015. Neste caso, O último día de Terranova, de Manolo Rivas, unha novela que fala de libros, que fala de lecturas e de reflexión e do peche das librerías, tan próximo estes peches tan perto de aquí, das librerías máis próximas han pechado, a de encontro na Rúa da Unidade e da Doctoral, e, por lo tanto, digamos, como ateneístas e como asociación cívica, pues realmente debemos de reflexionar e ter en conta esta situación. Felicitar tamén a María do Cebreiro, filla de dous ateneístas insignes, Elena e Suso. Realmente, pois, aunque esta é a primeira ocasión na que a Asociación Galega da Crítica realiza este acto, e tamén a primeira en que ambas entidades colaboramos, agardamos que non sea a última, porque realmente no mismo ADN do Ateneo vai implícito un traballo colaborativo con outras entidades, coas que podamos coincidir con diferentes finalidades, que sexan e que estén directamente relacionados con a promoción da cultura, da educación, da ciencia, e, por tanto, darlle a visibilidade das mellores obras da literatura actual galega, que é para nosotros unha prioridade. Sentímonos honrados, pois, de colocar ao lado local da propia cidade a estes grandes artistas que merecen o premio con el que xa honrado. Realizada esta escolla por parte da Asociación Galega da Crítica, entre as obras de narrativa e poesía publicadas en 2015, solamente me queda a satisfacción de colaborar novamente, lle digo, neste acto, que ten como objetivo darles o protagonismo que merecen. Parabéns ao señor. Ben, pois teñen de certo agora o protagonismo as obras literarias premiadas, O deserto, de María do Cebreiro, que será presentada por unha voz crítica a de Inmaculado Otero Varela. Teño a tarefa, labor, para mí moi grave, presentamos a María do Cebreiro. É difícil tamén ao mesmo tempo porque é unha escritora que xoga na casa, e Compostela, seguro que a coñecedes tanto o mellor camiño. É profesora na Universidade de Santiago,
da literatura, e aí ten exercido ademais un traballo de investigación que os críticos temos aproveitado moito, porque callaron en ensaios como Estancia das Mulleres ou Fogar Impronunciado. Pero hoxe temos aquí como poeta, neste libro, ademais o deserto, non me vou citar todas as obras que ten, que son moitas, pero sí me gustaría destacar que este é o número 13, que iso demostraría que María non é moi supersticiosa, pero igual ten unha explicación, porque sei que gusta moito dos relatos e dos relatos míticos, e dá do valor así cabalístico da numeroloxía tamén. Ben, comezo entón falándovos do libro xa do envoltorio, que eu xa o traio aquí un pouco profanado este libro, porque se vos achegades ás librerías, espero que o farades porque realmente está moi ben, aparece envolto, e polo vou facer na editorial de Apiario, nun papeliño como se fora un agasallo ou un boliño de pan, como antes envolvían tamén eses papéis así finiños, e por riba ten unha postal, unha cor, da mesma portada que é o cadro de José Návez, de Agar Ismael atravesando o deserto. Realmente, despois na forma, cando un o abre, atopa así máis o que les chamaban os santos dos santos, pero aquí son santos de verdade. A clave dá un pouco María nos paratextos, ao final, cando di que o libro está concebido como un devocionario. Entón, a pregunta que se achega pois a crítica que nos temos achegado é se realmente, conociendo a trayectoria de María, esa querencia polo relato bíblico supón unha ruptura total, porque o que precedeu. Xa vos adianto, porque teño truco, despois de facer as preguntas todas, xa teño a resposta, é que creo que sí, é rupturista por unha banda, pero por outra é moi coherente tamén coa obra que ven detrás, que hai detrás. Temos dito a crítica, teñen dito, que a obra de María é moi metaliteraria, que na súa labor como poeta hai tamén moito do labor como investigadora, e que recrea sempre o dalle voltas, os relatos, o que de discurso, as narracións, porque un pouco pronosticaría o que fomos, pero tamén o que imos ser no futuro. Pero o que agocha sempre ese discurso de organización da lógica, da razón, é que o que importa é a emoción, esa conclusión a que chega normalmente ao final. E aquí tamén hai moito diso. O que pasa que case se inverten un pouco as tornas. Mais importante é a emoción, tampouco non quería destrozarvos a lectura, pero máis importante é a emoción que a razón ou o relato. Como dicía, destaca bastante esta imaxinería cristiá, pero non só, tamén aparecen outras imaxinerías, outras iconografías importantes para nós, como a do cinema. Aquí hai unha foto, un fotograma precioso, ademais, dunha película de Rossellini, que falaría, que non se ve moito porque podemos escribirlo, pero que falaría doutra característica moi común en María do Cebreiro, que é a intertextualidade, o diálogo con outros discursos, e non só do punto de vista máis intelectual, como cabería esperar, coa filosofía, filoloxía, senón moitas veces tamén hai un diálogo coa literatura de tradición oral, mesmo coas cancións infantís, e aquí tamén aparece iso, mesturado con ese discurso máis bíblico. Falábamos antes dos relatos, dos discursos, desa querencia pola narración, e realmente María, aproveitando un pouco esas fendas que hai entre os xéneros literarios, entre oral, a tradición oral e a tradición máis intelectual, aquí tamén aparece unha fenda entre prosa e poesía, porque realmente moitos dos textos sitúanse nese medio camiño que terían ou poderían ter o ton tamén das oracións dun devocionario. Atende a todos os elementos da comunicación na súa obra, o emisor, o receptor, a escrita, a mensaxe. En ese sentido, aquí tamén hai unha coherencia, desde o punto de vista da mensaxe, coas mensaxes de obras anteriores, onde tamén revisaba os nosos mitos que nos construen como povo occidental, pois dende a literatura celta que aparece, nos situaría no Atlántico, coa tamén referencia á literatura grecolatina, a mitoloxía, sobre todo, e faltáballe un dos relatos que nos construe, que é precisamente o da religión, o relato bíblico. Neste sentido, podería parecer que é innovador, e si é innovador, pero xa na obra anterior, Nos Inocentes, con un título tamén un pouco bíblico, daban unhas claves do que podía ser a seguinte obra. Aparece alma, salvación, deserto, e di, e leo só esta cita, nun dos textos,
Emprego a linguaxe da religión, unha linguaxe na que non fun instruída para fuxir de todo o que aprendí. Hai unha vocación tamén un pouco herética nesa revisión do relato bíblico. Interesan todos os elementos da comunicación, interesa a mensaxe, pero interesa tamén o código. Aquí onde me parece María máis original, esta obra tamén é máis innovadora, porque non se refire só á lingua coa que construo o seu discurso, senón tamén o feito de registrar a marca, o trazo. De feito, un dos textos chamase Os Trazos. Entón, iso é un dos elementos así máis tamén innovadores. De feito, o deserto, que é o título do libro, funcionaría tamén un pouco sobre a superficie na que se marca ese trazo, que é a escrita. E despois aquí o dioigo, que é outro dos textos, a auga, sangue, o fluido, encargaríase de borrar. E tamén ten máis importancia, significa máis o silencio da choiva que borra a marca que a propia marca, sobre a superficie do deserto. Outra constante, e que ten que ver con ese tratamento a medio camiño entre poesía e narración, e que aquí tamén aparece, ten que ver cos personaxes, co protagonismo. O protagonismo, unha vez máis, como no resto da obra de María, é feminino. As súas heroínas, as vestais, tamén outras mulleres da historia, non teñen un papel pasivo, ni moito menos, e aquí tampouco teñen. E ademais, non sei se hai unha, para pechar o círculo, así do 13 co 1, hai o primeiro poema, que é o poemario, que é o Estadio do Estello, aparece moitas mulleres que ademais se chaman María, son todas as Marías da historia, que moitas veces funcionan como reflexo do eu lírico, espellan esa María que pode ser autora. E aquí, tamén hai esa tensión entre dúas Marías que xa teñen aparecido na súa obra, que é a María Nai e a María Magdalena. Na simplificación entre esos dous modelos de mulleres, aí tamén hai unha fenda. Pero a muller tamén é protagonista, incluso cando é invisible, porque hai un poema que é de Deucalión, que sería a versión grega do relato de Noé, pero a protagonista, ainda que non aparece no título, é Pirra, a muller, que a que sementa nesa superficie, deixa o trazo, movida pola paixón, Deucalión o que a sirve. Despois tamén estarían as protagonistas da Besta Humana, facendo un diálogo coa película de Renoir, etc. Non me vou estender moito máis porque as protagonistas son eles, como dixemos. Tamén igual é innovador, ou a mí según a atención, e ademais agradecino moito, que ten que ver este poemario un pouco coa poesía da experiencia. E outra vez no paratexto, nesa nota, onde se espella a autora real, a María do Cebreiro, a terceira María, como as terceiras mulleres, damos unha das claves que escribiu este poemario cando estaba convaleciente. Entón, aí introduce un novo elemento que é fundamental, un novo motivo que é o da dor, o sufrimento, e que é mellor relato mítico que o bíblico, que o cristianismo para falar da dor. Pero tamén aí introduce un elemento que aparecía xa na súa obra como investigadora e tamén como poeta, que é esa creencia por Rosalía de Castro. Daí se é poeta, non se poeta que mellor reflectiu a dor, como aparece o cravo no corazón, que non ten unha iconografía así bastante cristiana, ou aparece a rosa de Cenfollas. Outra constante da obra de María. Aquí a ferida, que é outro dos temas fundamentais de María, convertese en chaga. Iconografía, agradeces que a iconografía que recolle non o manifesta así de maneira moi explícita, pero os casos non son así demasiado violentos. Como relato que é, aunque está medio camiño entre poesía e o relato, o espazo tamén ten unha importancia, o espazo do deserto, a travesía penosa, como o espazo da revelación, a marxe, a fenda na que se sitúan os excluídos, porque ao final Ismael, expulsado, xunto con Agar, é o profeta dos feridos, dos que sofren. E xa para rematar, porque non me querería estender moito máis, nese camiño polo deserto, pola dor, chega finalmente o amor, que sería un dos temas fundamentais, penso que coa neste poemario, e que viría tamén falar desa versión herética un pouco da Biblia. Non importa o sufrimento tanto, nin o relato da Biblia tampouco é importante, senón os dioigos que borran o trazo e poñen de relevo ese amor. Neste sentido, o relato é unha ilusión é o nome do outro poemario, un espellismo,
nos deserto e nun oasis. Por iso, o eu poético, que nace para escribir, recoñece que escribe para ser amado, cedendo así a imposición do corpo, ainda que sexa neste caso ferido. Moito a fondura e o agarimo co que liches o libro, que se notaron en cada palabra que dixeches. A vosotros e vosotras, por suposto, a vosa presenza. Eu estou moi feliz, a verdade, de estar aquí no centro da miña cidade, no seu fermoso corazón de pedra. É verdade que é a miña cidade. Despois un ten sempre máis de unha, pero esta é o. Este premio, por tratarse do premio que é, desde logo, do nome que leva, e tamén, desde logo, por compartilo con Manuel Rivas, a min ponme unha mistura de alegría e de responsabilidade. E levo maquinando estes días que son dúas forzas que ás veces non é doado facelas convivir, porque se a alegría tira moito de un, o doado é acabar caendo na autocomplacencia, que é un vicio que a mí non me gusta moito e que non quixera en ningún caso practicar ou incorrer nel. Pero se a un lle pesa demasiado a responsabilidade, entón o problema é que de alguna maneira nos freamos. E ao final as palabras que están feitas de aire queren ser libres e voaren. Ten un significado tamén especial o premio por tratarse do premio da crítica, porque é certo que a crítica é unha actividade a que levo dedicado tempo, escribín columnas, escribín reseñas, entrando sempre en diálogo coa obra de escritores admirados, ás veces realmente para acompañanos, outras veces para discrepar, pero a mí gustame moito unha frase do poeta William Blake que di que a oposición é a amizade verdadeira, e penso que é verdade, que só discutimos cos que nos importan, que é o que quere dicir esa frase. Así que ás veces discrepar é saudable, é necesario na crítica. E ademais a crítica forma parte, como parte, por certo, do título dunha materia, da miña actividade docente, e o prazer de aprender ensinando contas entre unha das actividades máis queridas e máis estimadas para mí. Falei de responsabilidade e de alegría, pero tamén teño que mencionar, por suposto, a gratitude, a todos os que fixeron posible o premio, por suposto, a todos os que me acompañaron durante esa longa travesía no deserto, e estendo os agradecementos aos profesores cos que teño a sorte de traballar e os que aprendo cada día, algúns deles aquí, e guiada pola súa mão vou a ensaiar unha brevísima, non vos asustedes, tentativa de análise. E para iso vou tomar como obxecto a tensión magníficamente analizada pola teórica social e política Nancy Fraser entre dúas lóxicas que atravesan as demandas colectivas de xustiza e de igualdade. Son as que ela denomina redistribución e recoñecemento. Nun artigo xa clásico, esta autora argumentaba que estes dous pulos, a redistribución e o recoñecemento, que con frecuencia se presentan como antagónicos, en realidade non o deberán ser. Os que reclaman a redistribución coidan que o único mecanismo para garantir a xustiza é a igualdade de todos os grupos sociais no acceso aos recursos comuns, non a riqueza. Os que arelan o recoñecemento consideran que a súa existencia depende de que outros a recoñezan como tal e, polo tanto, de que outros recoñezan a súa diferenza. Que outros o recoñezan en tanto que diferentes. Existir é diferir, non? Dixo un sabio, ben o sabemos, e a literatura é un campo de loitas. E aínda que moitos de nosotros non escribamos para loitar, senón para tentar ser libres, o cal realmente é unha forma de loita con nos mesmos, é importante ter ben presente o coñecemento das dinámicas de poder, entre outras cousas, para non suxeitarnos a elas. Ben sei que calquera premio é sobre todo un acto de recoñecemento e por iso tamén quixera, quizás inxenuamente, pero que sería de nosotros sin certa inxenuidade, que servise para facer visible unha diferenza que hoxe agroma. Un movimento no chao, non diría que sísmico, porque penso que aínda non o é, nin tectónico, aínda non o é, pero cada vez máis evidente. Refírome á entrada da poesía galega nunha dinámica de verdadeira e non retórica renovación. Unha dinámica a que por varios motivos, entre eles obvidade, pero probablemente non sexa o único, a miña poesía xa non pode representar, pero a que teño a inmensa fortuna de asistir de maneira consciente. Levo uns días pensando sobre o vínculo entre a poesía e a crítica, esas dúas dimensións que no meu traballo se anovaron desde sempre sen que soubese moi ben por onde. E dei en pensar, pareceme entender estes días que aquilo que as vencellaba polo seu mesmo centro é a verdade, o xeito, a maneira no que cada un de nós debemos aprender a relacionarnos coa verdade case como se tratase dunha deusa laica, dunha deusa persoal. De alguén en quen confiamos, adoitamos dicir, cando menos na cultura tradicional, que da que procedo,
que ten palabra, da que procedemos, non moitos ou case todos, que ten palabra, confiamos nas persoas porque teñen palabra. E escribir, en boa medida, consiste en saber cumplir coa palabra que un día demos, non? E senón que me digan a min que proveño, como se recordou aquí, dunha familia de persoas que escriben, e aparte, escriben todos, non son os meus pais, que fixeron todo isto posible, senón tamén meu irmán, que escribe música, non? El tamén escribe. Así que cumprir coa palabra que un día demos é importante, porque pode que os escritores lle damos moito valor ao que facemos, pero tamén compre recoñecer que o que facemos non sempre ten valor, ou non sempre lle lo dá. E quizáis por iso, aí onde as nosas palabras semellan ameazadas pola indiferenza, pola retórica baleira ou polo costume, o único que non podemos perder é o noso creto. A crítica exércese a mellor cando menos desde a independencia e a coraxe, pero a poesía tampouco se deixa sobornar. En xeral, os poetas tentamos escribir a corpo descuberto, a procura da penúltima fronteira de noso que aínda non coñecíamos e que temos a obriga de franquear. E iso sí que pon medo. Porque nese proceso, a miúdo aprendemos tamén que a verdade está fatalmente vinculada ao erro, que as corazonadas ás veces nos enganan, que por máis que nos mergullemos con candeas no medio da noite, non? Esa noite da alma, da mística, ou con potentes excavadoras dentro de nos mesmos, ao cabo podemos fallar e acabar por extraer lama no canto de ouro. E isto creo que nunca hai que esquecer, que podemos acabar extraendo lama no canto de ouro. E con todo, paga a pena tentalo. Hai que seguir fallando e fallar cada vez mellor, como nos recomendaba Beque. Rosalía de Castro, de todos os escritores galegos, aquela coa que máis íntimamente teño dialogado, aprendeu o valor dese vitalismo no que sempre bate o sentido da perda. E non hai contradición. Ninguén ten que salvar a Rosalía de Castro de ser triste. Se fala da angustia é porque a comprende e conserva a alegría de nomeala. Entendín un pouco máis dese misterio cando unha convalecencia me obrigou a estar medio ano regada do mundo e conseguín atravesar o deserto escribindo sobre ele. Sentínme parte dunha comunidade de sobreviventes, e ben mirado, todos somos sobreviventes, porque, como escribe fermosamente Giorgio Agamben, aqueles que regresan á vida tras unha morte aparente, en verdade de ningún xeito morreron, de ser así non terían retornado, nin están libres da necesidade de ter que morrer algún día. Sí que están libres, con todo, de representaren a morte. Por iso, cando lles preguntan por aquilo que lles aconteceu, non teñen nada que dicir sobre a morte, pero atopan materia para moitos relatos e para moitas fábulas sobre as súas vidas. E vou ler agora, para rematar, antes de rematar, unha desas fábulas sobre a vida coa que quixen poñerlle fin ao deserto e coa que lle poñerei fin a estas palabras. E chámase O amor. Pasan os ríos ocultos baixo o chao das cidades, igual que pasa o amor, que afunde o corazón dos animais humanos sen que eles saiban nin coñecelo nin nomealo. E é así como uns o confunden coa fame, outros coa sede, e os máis coa transmisión de nós en outros, as traves de madeira, a comida no prato, a calor baixo as sabas. Mais que sería do amor se fose recoñecido e nomeado? Onde se agocharía el que naceu para levar no rostro un antifaz e no sexo unha espada? Non ama o amor a paz, e ninguén debería falar de amor para falar de nada que non fose este río, o interrogante extremo da carne que se abre e aberta se desata. Nada que poida ser levado pola mão a unha culminación. Nada que teña fin, nada que se sitúe fora de si mesmo. A alegría dáse no amor como o tremor na auga. A alegría dáse no amor como o fragor no lume, pero nunca é feliz o verdadeiro amor. O amor pide guerreiros, persoas afeitas a vivir en condicións extremas, ou pola contra, febles. Non tanto para os poñer a proba como para sacar á luz a súa potencia oculta, que pasa a través del e a través deles, que non é unha potencia persoal nin sobrehumana. É unha forza de auga. Pode apagar o lume e ser o aire dos peixes, alimentar a terra e corroer o ferro, facer medrar o trigo e estragar as colleitas. Por iso, flúe comigo pura paixón do poema, porque eu non nacín máis que para escribir e ser escrita, porque eu nunca escribín máis que para nacer e ser amada. A quenda agora da obra premiada na modalidade de narrativa galega, que presentará, da que falará a crítica Dolores Vilareal. As grazas polo convite ao Ateneo, pola organización, pola confianza tamén que suscitarán nós para levar adiante este acto
que está sendo, creo que máis que emocionante para muitas das persoas que estamos aquí e que vemos como se fai realidade efectivamente a existencia e a visibilidade dunha asociación profesional independente da crítica galega. Permítame, pois, que comece citando a un colega, porque foi a min a que me tocou en fortuna celebrar hoxe con vostedes a concesión do Premio da Crítica á obra de Rivas. Mas eu quero ser hoxe a voz da profesión, falar hoxe nome tamén dos meus colegas, das miñas compañeiras de exercicio teimudo da crítica. Profesión de alto risco de asaxa e que escollemos, sobre todo, por amor. Seguimos a falar de amor. Por amor á palabra, aos libros, á literatura e á lectura. Nos, como a Comba, como a Malo, como Eliseo, personaxes do último día de Terranova, non somos seres que vivamos dos libros, somos seres que vivimos para os libros. A cita é do meu colega, ao que confeso que non lle poño cara, sei que a ela non me coñece e que co que teño unha relación virtual. Chámase César Lorenzo Gil, mantén un blog que se llama Biosbardia, é un deses xornalistas expulsados polo capitalismo da súa profesión e que felizmente gañamos para o exercicio libre, independente e profesional da crítica. Di César Lorenzo na súa recensión do último día de Terranova: este é un libro sobre que facer cando cae a area do reloxo directamente sobre os nosos pés. Velaí a pregunta, a gran pregunta. Efectivamente, que facer cando cae a area do reloxo directamente sobre os nosos pés? A resposta é ben sinxela para mí porque está no propio libro, o propio libro non la dá. Que facer? No canto de fuxirmos do implacable e absurdo paso do tempo, actuar xusto o contrario e facerlle fronte sen medo e con convicción ao absurdo e ao tempo. Sen medo e con convicción porque, cito a César Lorenzo, unha malla de rede poética protexe da caída á humanidade. Isto dio Vicenzo, o protagonista do último día de Terranova. Pois ben, Rivas é un deses homes que están a tecer na beira do mar das palabras, paciente, teimoso, el tamén, esa malla salvadora na que moitos e moitas vivimos atrapados. Esa malla coñécese tamén como Universo Rivas. Malla salvadora, salvadora de que? Dirán algúns de vostedes escépticos. Pode a literatura cambiar o mundo? Outra vez, a gran pregunta. Non o sei. Confeso yo, logo de tantos anos, a estudala, a xulgala, a analizala, a clasificala, non o sei. Pero sí sei algunhas cousiñas que a literatura pode facer. Miunzas se cada. Para que non as esquezamos, coido foi escrito este libro e por iso premiámoslo os membros da asociación. A literatura pode facer unha cousa que é limpar o medo de Rivas. Pareces pouco? Mais, pode axudarnos a traspasar a liña do inaccesible. Somos poetas, son as poetas, os que teñen ese don, é un don. O don de abrir pasos polos que cruzarnos a fronteira da realidade, como Rivas, como Eliseo na novela que hoxe premiamos. Pensarán alguén no público, algúns de vostedes, que estou trabucada, que me confundín de libro, que me confundín de premio, que estou a falar de poesía, no canto de novela, ou yo, Dolores, que desta volta non premiamos un poemario, que desta volta ao Rivas premiamos unha novela. Pero non sei ainda ben do que falo. Os meus estudantes, as miñas estudantes, hai algunha ex na sala, sábenlo ben. Rivas é, sobre todo, un poeta, sempre lle lo digo. E nada do que escribe se pode entender cabalmente sen termos en conta esa condición primixenia. Porque só os poetas son quen de escoitar a boca da terra, que nos dá a clave, o contrasinal que lle dá sentido a todo, que permite que nos recoñezamos como habitantes do Universo Rivas, onde o ritmo da lectura non o marca a acción, sino a respiración das palabras, o latexar das frases. A escrita de Rivas é un organismo que ten o seu propio ciclo vital e é tamén un mundo que se contrae e que se expande como un corazón. Sístole
diástole, tan sinxelo como iso. Sístole, e o corazón da literatura se contrae e reatopamos, felizmente, con Don Bodán, aí, no cerne, no centro mesmo do labirinto. E entramos na cámara estenopeica, no último día de Terranova, como Gabriel o facía na recámara, a escribilo todo, vorazmente. Visitamos o cárcere da Coruña e procuramos nas paredes, a sombra de Daniel da Barca e a sombra de Arbal tamén. E Comba, aquí, podería ser Olinda revivida. Como este Eliseo, de aquí, podía ser a reencarnación daquel outro Eliseo cuxa lectura engaiolaba a polca nos libros Arrenmal. E o cabaliño pinto ao que Vincenzo temía de neno é si cadra parente daquel outro cabalo que Hércules paseaba polas rúas da cidade da Coruña nos libros Arrenmal. Velaí os contrasinais do universo Rivas. Diástole. E o universo se expande. E a violencia, a morte, as dictaduras, o medo e a osadía feroz que xeneran o medo das dictaduras semellan reproducirse, sempre iguais, sempre distintas. Son muda a beira do Atlántico na que se sucede. Argentina, Galicia, Argentina. Certamente, o dos crimes contra os desfavorecidos sempre é o capítulo da historia que se repite. Velaquí, Amaro a poñer luz na crónica silenciada da epidemia de poliomelite que tantas víctimas causou na España dos 50, da que casi non se fala e casi está ausente nos libros de historia. Amaro e Rivas lembranos cunha lucidez que casi mete medo, lembran que a mellor literatura sempre é profética. A literatura contra o que moitos poidamos pensar ás veces, non se construe sobre o pasado, construese cara ao futuro. Porque a memoria, como di Shakespeare na Tempestade, e nos lembran aquí un diálogo memorable Eliseo Vincenzo, a memoria sempre é un prólogo. Pois ben, si cadra, producen arrepios reler 2 meses despois o libro e descubrir que a memoria das víctimas da poliomelite daqueles 50 é o prólogo da memoria das vítimas da hepatite. Vítimas tamén da Moviza, ou como dimos personaxes do último libro do último día de Terranova, vítimas da complicidade, o servilismo e o medo. Porque iso sí temos que sabelo, ingenuidade alguna, pero axusta. O mal tamén se expande, o mal tamén ten a súa diástole. Menos mal, Manolo Rivas, que podemos albiscar algo de luz na liña do horizonte. Menos mal que o último día de Terranova non é o derradeiro e pode ser o primeiro, si cadra, dun tempo novo. De nos depende, como saben. Non vou falar máis do libro. Agora queremos escoitar a Manolo. Pero sí que non quería rematar a miña intervención sin ter unha lembranza e un agradecemento para os editores e para as editoras de ambos libros. As persoas que me coñecen saben que levo moito tempo a reivindicar e defender o dereito das lectoras e dos lectores a gozarnos do traballo dunha edición profesional. Porque estou convencida de unha cousa, glosando esa frase famosa que detrás de cada gran home hai unha gran muller. Eu creo que detrás de cada gran escritor, detrás de cada gran escritora, detrás de cada Manuel Rivas, detrás de cada María do Cebreiro, hai un gran editor, hai unha gran editora, hai unha casa como Apiario, unha casa como Edicións Xerais, e, por tanto, dende a complicidade dos críticos, dende esa tensión complexa ou positiva, como María decía antes, que ás veces mantemos no eido do sistema literario, entre os distintos axentes, pois a nosa gratitude e os nosos parabéns tamén para Edicións Xerais e para Apiario, que nos agasallaron este ano con estes 2 extraordinarios libros. Moitas grazas. No meu país das as grazas, un poema de René Sá, dans mon pays en remercie. Dou as grazas, desde logo, a asociación en primeiro lugar, a asociación da crítica, tamén ao Ateneo que organiza este acto,
os parabéns a María do Cebreiro, que é unha sorte, partillar iso é a cultura, frente ao competir, pois a verdadeira cultura sería compartir ou partillar. Era na súa intervención, máis ou menos, desta idea sobre a redistribución e todo iso. É un bo acto, ademais, porque é unha ocasión tamén de aprender cousas, de escoitar. Moitísimas grazas a Dolores Vilavedra por hoxe, por moitas máis cousas, tamén compartimos, tamén partilhamos moito camiño. E iso, as asociacións, a crítica, a importancia da crítica, claro, a importancia de asociacións como Ateneo, a importancia das editoriais, das pequenas revistas, destes espazos, destes lugares que son tamén espazos de loita contra o imperio do Baleiro. Pois todo iso, esa rede, esa malla, son antídotos frente ao proceso, efectivamente, de destrucción, de desfeito dos lugares humanos e da cultura. Hai certas coincidencias, eu escoitaba falar do libro de María do Cebreiro, do Deserto. É curioso porque, aparte de correntes de fondo, na psicoseografía de Terranova ten un papel moi importante un río desaparecido, o río da miña cidade é un río desaparecido. Entón, ese deserto provocado de algún xeito, que está permanentemente fluindo e movéndose e inquietando e perturbando a súa memoria desas augas desaparecidas, ocultas ao protagonista, ao narrador, de algún xeito tamén ten interiorizado o deserto. Hai a coincidencia do dioigo tamén, hai un dioigo aí en que o que o describe o crego, o cura, o sacerdote que o describe cando fala nos feligreses nun lugar chamado Chor, pois falalles da perfecta carpintaría, que hai na descripción bíblica do dioigo, é extraordinario, é un filme que ali os feligreses están todos atentes, pero sobre todo están atentes ao ese intre en que vai dar o parte meteorolóxico, o crego vai dicir que choveu durante 40 días e ao longo de 40 días e 40 noites, e vais a escoitar a voz de expectación unha vez máis que vai dicir, pois non foi para tanto. Unha babuxa. Hai tamén unha presenza importante, moi importante na trama do último día de Terranova, unha aliada de Terranova inesperada, que é unha virxe grávida, unha virxe da boa esperanza, unha Madonna anunciata. A min chegou unha noticia do Premio da Crítica, esa mensaxe que me arreglou moitísimo, que me arreglou o día. Estaba en Bos Aires, ese mesmo día alguén me agasalou con un libro que semellaba como que respondía a esa noticia, a esa nova que me chegara do Premio da Crítica para o último día de Terranova, porque é un libro que se titula A lingua bate dove il dente duole. A lingua bate onde o dente doe. Aquí é unha percepción que temos todos neste ente, e que está moi ben para definir tamén a situación da nosa lingua galega. E ali, como tamén na psicoseografía de Bos Aires, está presente Galicia, está presente, porque eu puseme a ler o comezo do libro un poema, parecíame que iba a poder, o italiano non teño problema, non hai problema, pero empecé a ler, dicía, un populo
mi titulo a catina, espugliatu a tu paciti a buca, libatici, ben, había cousas que non había maneira de dixen isto, pero un italiano non pode ser. E alguén dixo, non, é siciliano, e é un poema relativamente popular en Sicilia e tamén en algunha xente, claro, de toda a psicografía de Bos Aires, temos Galicia cos tanos, non? E dentro dos tanos, pues, bueno, estaban os napolitanos, os calabreses, os sicilianos, e claro que había xente que esa mesma noite ali nunha pizzería que el Cuartito pois me traduciu o poema que abre a lingua bate dobil vente duore, e di así: encadeade, bueno, o poema é de Ignacio Batista, que viviu case un século, faltoulle un ano, faleceu en 1997, un home moi comprometido, solidario, socialista, e que escribiu toda a súa obra en siciliano. Este poema di así: encadeade a un pobo, espoliádeo, tapadelle a boca, aínda e ceibe, privádeo do seu traballo, do seu pasaporte, do leito onde dorme, da mesa onde come, aínda é rico. Un pobo vólvese pobre e escravo cando lle rouban a lingua herdada dos seus pais. Está perdido para sempre. Ese é o poema que me agasallaron ese día do Premio da Crítica en Bos Aires. Gostaríame rematar, despedirme co comenzo do último día de Terranova. Liquidación final, Galicia, outono de 2014. Están aí os dous, baixo faro, nas rochas fronteirizas, ela e el, os furtivos. Estou diante do mar e teño medo a xirarme, darlle as costas, e que todo desapareza para sempre. Tamén eles, que cando me volva só atope un imenso baleiro partido pola liña do horizonte, unha liña fósil, sen lembranzas que se movan por ela, como agora o fai Galúa en bicicleta co seu lote de libros nas alforxas. Que se prenda de súpeto no día a lanterna do faro e un lampo de luz negra, fumegante, percorra a cidade en foca acusatoria a fachada de Terranova e o letreiro do escaparate no que escribín: liquidación final de existencias por peche inminente. Non debí escribir ese letreiro. A continuación faremos entrega dun ensayo que tanto a Asociación Galega da Crítica pola súa banda como o Ateneo de Santiago pola súa ten para Manuel Rivas e para María do Cebreiro. En nome da Asociación Galega da Crítica quero agradecer públicamente o traballo que un artista que dá unha mostra máis da súa generosidade e do seu compromiso con causas diversas da cultura, como é Antón Pulido, preparou para nós, para este agasallo.
despois deste acto no que se dixeron tantas cousas tan acertadas, tan emotivas. Querería insistir no carácter celebratorio e de recoñecemento con que concibimos este acto, unha xornada de celebración, de visibilización tamén, dos premios que, por unha razón que xa se dixo aquí, sentimos como especialmente nosos, os premios da crítica, por sermos precisamente persoas profesionais da crítica literaria que os otorgamos. Nese sentido, e tamén polo feito de tratarse duns premios cunha longa tradición, mesmo no que atinxe a literatura galega, remontanse os inicios do período democrático, por esa razón e polo feito de que desde hai un par de anos, unha vez disolta a sección de crítica da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega e a Asociación Galega da Crítica, que logo da correspondente votación escolle as obras gañadoras, é moi gratificante participar hoxe nesta celebración. Pero unha celebración tamén en certa medida reivindicativa de algo que tamén se dixo aquí, que é a visibilidade dos premios da crítica nas súas modalidades de poesía galega e narrativa galega. Digo isto porque moitas veces estes premios, estas obras, estes nomes, pois quedan un tanto difuminados entre as noticias culturais e de outro tipo, tanto na prensa do Estado como tamén moitas veces, iso resulta aínda máis triste, na prensa e nos medios de comunicación de Galicia. Nese sentido, é tamén a nosa intención visibilizar estes premios, os seus autores, as obras, e visibilizar tamén a crítica galega, ese oficio do que xa se falou aquí, e foi por iso polo que quixemos que fose precisamente a voz de dúas críticas que introducise as intervencións de María do Cebreiro e de Manuel Rivas. Unha vez dados os parabéns, que reitero, querería transmitir unha mensaxe que o presidente da Asociación de Críticos Literarios Españoles, Ángel Basanta, socio tamén da nosa asociación, un saúdo moi especial e un recoñecemento que vos envía aos dous. Reitero, polo tanto, a miña felicitación, recollo o ofrecemento feito polo Ateneo de Santiago, emprazo aos autores, emprazos a vostedes, emprazámonos a novos encontros, sexan neste espazo, sexan por esta ocasión, sexan por outra, entre a literatura galega e a súa crítica. Moitas grazas e boa noite.